E por iso, hoxe, vamos a facer pública unha decisión do Goberno galego que é ubicar a primeira residencia do novo modelo de residencias públicas despois da pandemia en Ribeira. Tomamos a decisión de ubicala en Ribeira porque Ribeira é unha vila importante de Galicia, porque temos un compromiso explícito co rural e porque no rural vive a maioría dos maiores que pasaron as penurias da pandemia, algúns deles, lamentablemente, que perdimos para sempre. Estamos diseñando un novo método, un novo modelo, un novo arquetipo, unha nova fisonomía das residencias da terceira idade pospandemia. E a primeira residencia se ubicará en Ribeira, unha residencia financiada con fondos públicos que ten un investimento de uns 10 millóns de euros e que vai acoller a 100 prazas de maiores e que empezaremos de forma inmediata unha vez que recibamos os fondos xa confirmados, os fondos europeos. Imos dedicar estes 10 millóns de euros a Ribeira como unha sinal de autenticidade do rural que loitou durante a pandemia e que, a pesar de ser unha das comunidades máis envellecidas de España, somos a comunidade autónoma peninsular con menor mortalidade de España durante a pandemia. E esta testemunha queremos acreditala construindo unha residencia nun entorno máis rural e menos urbano e facendo así de Ribeira a capital do novo modelo de residencias públicas pospandemia de Galicia. O centro de Ribeira, por tanto, será pioneiro na novo modelo arquitectónico. As residencias do futuro serán unhas residencias máis acolledoras, máis funcionais, con maior capacidade para sentirse nun fogar, moito máis accesibles, moito máis coordinadas desde o punto de vista sanitario, cun modelo arquitectónico moito máis acaído hacia as persoas, en definitiva, un novo modelo residencial. ¿Qué tal? Amigo. En absoluto, ao contrario. Este es facal, ¿no? Ese facal, Es una planta, sí. Nunca está impresa en grabado. Sí hai dibuixos. ¿Vos escucháis? Luego está. ¿Tienes que sea 50 ejemplares que sea todo frases después distintos Esta carpeta e dentro trae os ¿Esta qué testigo? Sí, está muy bien. Mira, un día Alberto presentamos la obra de Facal y llega un chico. Se utiliza toda la grafía. Tienes toda la carpeta. este hecho